Sabel é unha das emprendedoras que recorreu o Polo de Emprendemento de Vilanova. Ela puxo en marcha o seu negocio relacionado co sector turístico hai 9 anos. Agora quere abrir unha nova vía de negocio e para iso puxos en contacto con este servizo gratuito que se presta no Pazo de Vista Real, porque a rede de polos de emprendemento da Xunta poden recorrer emprendedores que botan a andar de cero e tamén casos como o seu. Pois eu xa me estou adicando ao sector turismo, teño unha axencia de viaxes do Camiño de Santiago e decidí inscribirme no Polo para traballar un novo modelo de negocio xurdido a raíz da miña experiencia previa, que é unha axencia pero especializada no nicho dos nómadas digitais. Esta emprendedora salienta o apoio que supón para ela nestes momentos este servizo de acompañamento. Pois axudan moito na parte de consultoría, dar ideas para saber por onde ir. No noso caso estamos en fase de comercialización para saber como chegar ao noso público obxectivo. Gracias a reunións que tivemos con eles valoramos opcións que ata ese momento non sabíamos. Tamén axudan na parte de visibilidade. Gracias ao Polo xa participei en mesas en diferentes eventos para dar a coñecer o proxecto, tamén na parte informativa a hora de avisar de axudas públicas e outras axudas para poder sacar o proxecto adiante. Aquí calquera persoa pode acudir para solicitar apoio ou asesoramento. Pois foi a raíz de participar na aceleradora da Xunta de Galicia, a aceleradora turística Turislab, e ali faláronnos de outras iniciativas que había para axudar as persoas emprendedoras. Deste xeito, pois, anoteime nos polos, non sabía que había un especificamente en Vilanova, pero, bueno, como eu son de Pontevedra, era o que tiña máis cerca da miña localidade, e así empecé a traballar con eles. Porque o campo de acción deste Polo de Vilanova non se limita só a este municipio. Ata aquí poden acudir emprendedores das comarcas do Salnés, o Barbanza, Caldas e Pontevedra. Sabela aproveita para animar a outras persoas da zona que queiran emprender a que contacten co Polo. Neste momento hai moitísimas iniciativas para axudar as persoas emprendedoras, é moito máis fácil intentalo do que era fai 9 anos cando empecé eu. Hai moitas opcións para, testar o negocio antes de lanzarse e ir probando e ter un acompañamento neses primeiros pasos. Entón, pois eu, se alguén ten a idea que lle ronda a cabeza, animaría totalmente a contar con a axuda dun destes instrumentos para non quedarse coa dúbida. Pareceme moi útil contar con a experiencia e ideas de outras persoas que están fora do negocio. A veces a realidade cómenos, é difícil ver saída de determinados problemas ou opcións que non valoraras, e contar co asesoramento de alguén externo que ademais pois é gratuito, non? Porque está todo financiado pola Xunta de Galicia, pois a mí resultame moi útil. O de Vilanova é un dos 15 polos de emprendemento cos que conta a rede deseñada pola Xunta. No seu conxunto, dende a súa posta en funcionamento a mediados de 2022, xa prestaron asesoramento a máis de 2.800 proxectos empresariais en diferentes fases e realizaron máis de 7.500 titorías.